En que consiste ser guapo ou feo? Mais aínda, porque hai persoas consideradas guapas e persoas consideradas feas. Quen decide que che toca o corpo de Jennifer Aniston ou de Tete Delgado? Ou a cara de Penélope Cruz ou a Duquesa de Alba? A maioría da xente pensa que ser guapo é como levar un billete de 500 euros na fronte. Eu levo. Fantasma! Sí, envexa. Claro, porque todo o mundo te quere máis. Sí, que te admiran e que te adoran máis. Pois ser guapo pode ser un drama e ser feo pode ter moitas vantaxes. Problemas de ser guapo. Para comezar, nesta sociedade machista e conservadora, os guapos sempre teñen sexuales. Eu sei non. 500 euros. É moi doado, porque chega unha idade na que te das conta de que o que lle chaman guapo é que está ao teu carón. Pero iso non é malo, porque provoca que a túa nai se preocupe máis por ti, pola túa educación. E mercache películas como Dumbo. A Bela e a Bestia. O Corcovado de Notre Dame. É todo para que vexas que a beleza está no interior. E mentras ti te formas e te cultivas, que fai o guapo? Perder o tempo facéndose fotos e levando as arras nas bodas. Paseas pola rúa, paraste as das vitrinas dos escaparates das tendas de fotografía e ali ves as súas fotos. E allí permanecerá durante anos. Terá entradas, pero a foto seguirá allí. Beleza interior. Sí. 500 euros. Estes son moi perigosos. Porque non coñeces e saben o que fan. Porque se vas ao hospital e que te atende o Dr. Humphrey, que? A xente que vai a súa consulta non o sabe, pero... Doutra cousa non saberei, pero se lle dais a perna é mellor cortala, porque senón... Conclusión, hai que ter cuidado con isto, sobre todo os que teñen poder sobre nós. E sobre todo cando non coñeces un listo un listo. Pódeselles ocorrer inventar o euro, que non para de baixar, e aínda así, seguiros dicindo que é unha maravilla. Ou as comisións dos bancos, que che cobran ata por respirar. Poden incluso chegar a inventar cabinas telefónicas que che rouban as voltas do que cruces e dinche que iso é normal. Non falemos de listos como os que inventaron o efecto 2000. Todo o planeta ateigado de medo por se o guión de xaneiro non se atendía da neveira ou por se caían os avións. É a crise. Quen a inventou?